No, ahora seguide, por favor, ahora seguide. Sabedes por que estou tan contento, por que está o público tan animado, por que ten tantas ganas de aplaudir? Porque hoxe, señores e señores, é venres. Claro, e cando é venres, que significa? Que mañán é sábado, é pasado domingo, e depois volve o lunes, entonces aí xa... Pero bueno, hoxe é venres, estamos aquí para cociñar como todas as tardes en directo na Televisión de Galicia. Son as 5 menos 20, estamos os da Voltas co Prato aquí e sempre dicimos o mismo. Seguídenos nas redes sociais porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E son sempre receitas maravillosas. E imos chamar aos cociñeiros. Vamos recibir cun fortísimo aplauso. Señoras, señores, recibimos co aplauso atronador deste maravilloso público que temos aquí a Xulio Mato, a Merchi Rodal, aplauso por ele. Xulio Mato, Merchi Rodal, mira, Xulio xa está... Ten escudo protector, Xa está co seu escudo protector de campeón do mundo mundial, Campeón. Queres ver a todo isto como vai o marcador? Sí, hoxe apeteceme velo. Non sei se temos o reconto, confirmadmo, por favor, se podemos poñer o reconto. Bueno, se non o temos, digo eu. 6 ti, 3 elas. Polo tanto, Merchi Rodal, hoxe esforzome moito tamén, ten un traballo, Merchi Rodal. Merchi. Teño traballo, hoxe. Benvida. Grazas. Tes traballo porque hoxe tes que vencer, sexa como sexa. Faremos o que poidamos. Ves con forza? Sí. Queres que te presente como mereces? Sí. Vale. Pois atención, señoras e señores, porque hoxe para loitar contra Xulio Mato nese 6-3, representando as mulleres do Voltas co Prato, temos a deusa das tortas. A deusa das tortas ten a divinidade con ela e hoxe para poñerlle un pouco máis fácil... Eso non sirve para nada, Bueno, eso distinto. E hoxe, para poñerlle máis fácil, temos sobremesas. Que sei que a Xulio Mato non lle gustan. Pero... Como todos os venres. Sobremesas. Francañotas. Bueno, non te queixes tanto. Vamos cociñar a ver que nos trae Raquel de Fene. Boas tardes, son Raquel de Fene. Como boa amante da repostería, he recoñecido que son un desastre. O sea, a mí as masas non me suben, faltanme sucre, non lle collo consistencia aos pastéis, nada de nada. Gustaríame propoñer un reto aos cociñeiros e cociñeiras do programa a ver se coñecedes as cristinas de nata, a ver se sodes capaces de hacer un bon brioche, poner esa nata desa maneira, con esa textura, de rechupeteos os dedos. Eu non veño a competir, eu veño aquí a degustar. Venga, un bico... Venga, vamos a dar un aplauso a Raquel de San Valentín, que está con nosco. Na Voltas co Prato está a mía. ¡Bomba! Temazo, Temazo, Sí. Temazo. Xulio. Sí. Y las mujeres lo bailan así. Venga, Xulio, ti podes, va. Así todo el mundo, una mano en la cabeza. ¿en serio? Dale. Que non nos dá tempo. Ahora, cintura. Eso es, Xulio Mato, eso es. Bueno, venga, a ver, vamos a la... Uf, qué calor. Ya está Xulio sudando. Raquel de San Valentín pide bombas. ¿Qué? Pues bombas que vamos a dar. Vou dar dous trucazos. Tes dous tipos? Dous trucazos, Vale. pero vouchos ir explicando despois. Como Voulle vai ser? facilitar a vida á xente. Oh, E a Raquel, sobre todo. pero como vai ser a tua bomba? A miña bomba vai ser... vai ser rechea dunha cremiña de flan e unha cremiña de queixo. E unha bomba dunha masa moi sinxela, xa verás. O sea, vai ser rápida de facer. Super rápida. É que... Sabes cal é o tema? Vai salvar a vida e as festas a Raquel. Sabes cal é o tema? Que Merchi Rodal está traballando como unha condenada, Sí, xa vexo. Merchi, que traes ti? Canto tempo levas ti traballando para facer isto? Eu voulle dicir a Raquel que as masas solo teñen o seu tempo de amasado. Para que unha masa saia ben, o segredo está no amasado. O segredo. Voulle dar os segredos para facer un bo amasado e para que despois queden unhas cristinas de verdade boísimas. Cristina! Porque vou a enseñarlle a facer cristinas como as da foto. Son chulas, Desas, así, bonitas, preciosas, grandes. De IA. Son de IA. No, das de verdade, das que se poden degustar. Merchi Rodal ben forte quere vencer a Xulio Mato para establecer o 6-4 no marcador. Veremos que é o que pasa no Voltas co Prato nesta competición entre cociñeiros, señoras e señores. Van pasar cousiñas hoxe na Televisión de Galicia. Marchamos con Xulio Mato. Cristina,
Oh, Y yo le sigo la corriente. Esta es de mi época. no, sí. La gente que María Cristina me quiere gobernar. María Cristina me quiere gobernar. ¿Y cómo dice? Le sigo la corriente. Bueno, xa. Xulio Mato vai facer unhas... Super consello. A ver, Teño dúas. mira, aí está. Co traballazo que dá facer unha masa de brioche e habendo masa follada no supermercado, vámoslo simplificar facendo unhas cristinas con masa follada. O sea, van ser peores. No, van a ser diferentes, non peores. Van a ser diferentes. Douche claro, Mira, temos unha masa follada. Despois douche outro superconsello, Vale, tes dous? Teño dous. Vale. Teño dous para solucionarlle a vida a xente e a Raquel. Moi ben, Masa moi follada comprada, aro comprado. Vale? Entón vamos facendo a forma das cristinas, que é circular. Como gastas, Ves? Vamos Como a gastas, De aquí vamos a sacar unhas 6 ou 8, vale? Sigo dicindo, como gastas, Como gasto o qué? Sabes que o problema que ten que gastes ti é que despois non cobro eu. Pero isto é moi económico, Bueno, xa, pero eu non. Eu sempre son económico. No, ti non, ti es carísimo. Entonces... Bueno, recheo. Vale. Unha cremiña de queixo, moi Oh, que rica. rico. E unha cremiña de flan, que che parece? É que me encanta o Pero flan. dun flan que nos vai trasladar a todos. Mira, Ah, no sé ni miña abo Leonor, que seguramente me estea vendo, podría confirmar que son moi fan do flan. Eu Sí. máis meu irmão, o sea, sempre nos fai flan. Cando vamos á casa de miña abo... Segundo sempre- superconsello. Espera. Aí está. Se non tes tempo de andar facendo un flan, compras este que hai no supermercado. Que é como un flan pequeniño Sí. dito en Asturias. Un Flan... ese, vale? Pois ese, vamos a facelo con ese. Vámoslo a refriar moi rápido nun baño de María frío e vamos ter unha crema super rica. O sea, é dicir- Esto, que non se criou con isto? Por eso te digo... Antes de ter a né. Claro, pero... a miña... Que non probou o flan? Que sí. Xulio, escoita. Pero non fixeche nin a masa, Estou nin neso. fixeche o flan. Pero estou facendo tele. Bueno, sí, é verdad. É verdad. A xente Raquel da casa... quería trucos. Xa van dous, e non fixemos máis que empezar. A xente da casa que nos chame, por favor, ao 664-483419, teléfono, do a voltas co prato. Recordade que podedes falar con nós, podedes dicir o que queirades, o que vos dé a gana, e ademais repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutra, no voltas co prato da televisión. Das Cristinas. Bueno, poñer aí. O bambas ou bomba. Bomba. Bueno, vouche rematar un... Sensual. Bichos, que ben o cortou. Bueno, Wow. vouche rematar unha, porque co Sí. Cristo que ten ali Merchi, Coa igual Cristina. despois non volves. Vale. Entón vou rematar unha. Dalle. Mira, Píntala. pintámola, botámoslle unha pouquiña amêndoa moída e 15-20 minutos a 200 graus no forno. E xa está o traballo feito. Bueno, traballo feito non me apuro. Vale, perfecto. Pois Xulio Mato vai pintar a súa masa de follado, vai botar por riba un pouco de amêndoa e ao forno, canto dixeches? 200 graus, 200, 200 graus, uns 15-20 minutos. 15-20 minutillos. Pois moi ben, agora sí que marchamos, levitamos, desprazámonos cara a deusa das tortas, cara a Merch, Rodal. Ai. Merchi Rodal, a ver, claro, é que ti, mira, Merchi está facendo a súa masa, ten o seu proceso de elaboración, estás metendo o amor aí dentro. O amor, sabes que estas sobremesas en Italia usábanse para cando o marido lle quería pedir matrimonio á muller, regaláballe estas bombas, estas cristinas. En serio? Ten un nome italiano. Espera, está por aí, Claro, Maritocci. Maritozzi. Sí. Maritozzi. Pois vale. eran eso, era un 12, imagínate canto amor hai aquí dentro para que os maridos lle pediran con esta sobremesa matrimonio á muller. Os italianos son moito Espera. de amor. Espera. Pois toma, Merchi. Necesita un proceso. Bueno, pero aí está. Vale, o meu leva. amor por ti. Para explicarlle a Raquel, aquí o único que vai é a fariña de forza, que é a que se emprega para estas masas fermentadas. Deixei aquí fermentando o lévedo 10 minutiños co leite morno. Pois rico. Únicamente leva outro día, dicías que pedíannos receitas con pouco azúcar. Correcto. Aquí van a sair como 1 kilo de masa e simplemente ten 70 gramos de azúcar. E son masas que levan moi pouquiño azúcar. Guau. E despois está boísimo isto. A mí, claro, é que despois ti comes un brioche, o brioche é doce. Porque leva un poquinho de manteiga, tampouco leva unha locura, leva 70 gramos de manteiga, pero despois está o que leve por dentro.
O recheo. O recheo. Vale o rencher de que? Eu de nata montada con un pouquiño de queixo crema. Oh! É un dos segredos que lle quería contar a Raquel A tamén Galicia ou a para Raquel? a tanto a Galicia como a Raquel. Queres pedir un super consello ou non? É que Vale. ahora xa que pedimos dous... Veña, vai, sí. Señores, queremos un... Super consello. Non sonou. ¿No? Cacharro, será por cacharro. Espera, non dixemos outra vez, cacharros. di cacharro. Queremos un... ¡Cacharro! No, está estropeado, ¿eh? A ver, dade un Está super estropeado. consello. Vale. Así sí. De nada, Dios, De nada. que susto. Está de benres o su cacharro. Veña. As masas, sabes, para que estas masas queden ben, que sean... Que non se quede... Outra vez, vai a ser solo un, ¿eh? Está bueno. estropeado. Mel, unha cullerada de mel. Isto fai que teña máis aroma, pero que tamén que quede máis jugosiño, máis que este máis tempo bo o doce, que non se quede receso así de un día Sí. para outro. Unha cullerada de mel. Algo queres saber, Xulio, aquí? No, eu como a miña masa é moi comprada, dame tempo. Dame tempo de disfrutar. Moi fácil, moi Estábamos comprada. falando. Vou amasar isto e cando teñamos a unha masa bastante pegañenta, vou a engadirlle a manteiga. Ostras, como estás, eh? Ves a, Sí, pero a estas pola masas- victoria. Ves a pola victoria. Estas masas son as mellores. As masas fermentadas só precisan tempo e un bo amasado, nada Bueno, máis. vamos chamar a nosa convidada, Xuli, por favor, retírete de aquí. Sí, sí. Sóbrasme. Gracias, amigo. E vamos chamar... É o que teño é tempo, como as masas. Veña, vamos chamar a persoa que vai ser encargada de saber ou de dicir quen gaña o Voltas co Prato o día de hoxe. Recibimos un aplauso enorme a Raquel de San Valentín en Fez. Hola, Raquel. ¿Qué tal? Ostras, A ver. que canción máis chula lle puxestes, Unha pregunta. A ver, ¿qué pregunta? É de San Valentín? Soy de San Valentín. San Valentín que é unha parroquia de Fene? Es una parroquia de Fene. Ostras, non sabía, non Sí, tenía ni sí, idea. sí, Qué sí, bonito. sí. Pues muy bonito. Qué bonito, muy ¿no? bonito, muy bonito. Muy curioso, muy curioso. Arrímate ahí, A por favor. ver qué tal esa masa. A ver, a ver. Estabas a dicir que non, as ¿Qué masas non che Las saen masas ben. no me salen, pero nada, o sea, ni me suben, ni luego cuando las pinchas con el palillo tampoco. Pero ti cociñas moito. A ver, cociño, pero as postres non me saen, entonces xa non intento. Vale, pues o único nada. que fago é comida, o sea, comida normal, No. sí, pero... os Bueno, postres, mira. Sí que é verdade que as masas, o sea, teñen un toque, pero son dous truquiños. Un, amasar moito, para que non quede receso no momento o día ese mismo día, sino ti dalle amasado, sabes, Pero amasado, luego amasado. as fermentacións e todo eso tamén Tempo. son tempos, claro. Tempo Eso é o que non me hora e sabe nada. media a primeira fermentación e 3/4 a segunda. Sí. E non ter presa, non darlle nin calor aí a saco para que vaya máis rápido, non. Sí, o que pasa Cousas é como que antes. a nena dice, mamá, facemos un postre, entonces no da E ti tempo. dices, mamá, podemos un postre, ti, no. Non fermentou. Millor, no. Claro, estas son para Vamos a facer facer un chuletón. tranquilamente. Sí, moi ben. Pois ben. Vale, pois Merche vaiche facer unha Cristina. Unhas cristinas. Ahora, cando Unhas. Maritochi, que era co que Sí. lle pedían ao matrimonio. Sí. Ahora que xa está un pouquiño amasada, ahora engadimos a manteiga. E volvemos a amasar hasta... Al principio vai a Non a derrites ni nada. O sea, Está blandiña, mira. Vale. Pois ten que Leva estar tempo fora da temperada, non? neveira, Vale. entón Claro. está moi blandiña, pero non a derreto. Vale. Ao principio vai estar moi pegañenta, vas a dicir, isto Sí. non sale, isto está mal. Sí, o típico No, que dicen simplemente que sempre a derritas un pouquiño. hai que Machaca. traballala e ao final colle consistencia outra vez. E nada, deixala A hora e ver. media aí. Vas ginzar o pulso aí, No, así, De tanto porque dar. como... Cajas del oficio. Así. Bueno, vamos deixar a Merche, porque despois quero que vai encher de nata, non Merche? Vai Sí, estar- que vou montar nata con un pouquiño de Vale. queixo. vai estar Ese guai. vai a ser Vai estar italiano rico. este, o queso. Collen queixo italiano hoxe. Vale. Podría ser queixo galego tamén, pero... Vamos Sí, xa, sí, pero sí. vas facer unha receita italiana. Claro, se Así collen por italiano. referencia, non? Venga, vamos a ver a Xulio Mata. A ver. Aí pégate Hola, aí a Raquel. Xulio, a ver... Mira, son Cuéntame. do teu equipo das masas. A ver. Que a min tampouco me... Ya. Tampouco acabas de Bueno, ti É eres máis do fácil, equipo ¿no? das sobremesas en xeral. Claro, entón, teño dous trucos, dous trucazos. Un, que é unha masa cumprina, que é unha masa follada, que xa temos aí, e xa está, mira, xa está a mitad de camiño, mira como va medrando. Ya va subindo. Pero xa verás o resultado, que rico. E outra, vamos a facer unha crema de queixo tamén, pero vamos a mesturar cunha crema de flan, dese que, xa que fun ao súper, dixe, vamos, xa coi todo. Vale. Claro. Entón temos, mira, o leite fervendo, os polviños máxicos estes, os polviños máxicos co azúcar, con 4 ou 5 culleradas de azúcar aquí, e agora vámoslo meter aquí. E non llevas... E despois tes Non vas usar o caramelo. todo o tempo de amasado, O caramelo telo non vas usar. para ti, Para mí. para hombre. dedicarte a ti.
vale? Bueno, este en realidad... Tomas un baño Esto relajado. es lo que necesito. Esto para Eso poder es. cacativo está muy bien, Claro. ¿eh? Hombre, claro, esto Es así, sí, estas es cosas así. pequenas está Eso moi está guai. moi ben, ves? Sí. Sí, porque as rapazas ou ben hai que volver ali catar a cociña ou senón Si no, estas cousas Pero sinxelas, eso non? pásame a mí, o de Pero, cociñas. pero mira, Xulio dentro da... Dentro da nojalla, Sí, eso es. ves? Do Nojallán que é, pois polo menos Que non son dache- Nojallán, da- no, no, pasa pero que dache que unha mata idea a boa. paciencia. Unha Sí, idea claro, boa. más Esas masas fácil. que hai que amasar 20 minutos. 20 minutos. Madre mía, 20 minutos é unha vida. Hai moscas que O duran tempo é oro. Sí. Entón, isto simplemente que espese e aquí teño un baño de María, ves, con agua e xeo para resfrialo rápido. Ai, vale, Vámonos a resfriar eso sí que super non lo rápido. sabía, ¿eh? Porque Moi isto non teño masia, Vale, vale. Raquel, tesme que dicir cal das dúas levarías para a parroquia de San Valentín A ver, en Fene. a ver, a mí gustame máis a... Tireche, claro, a masa, traballada, a masa, polo que a masa. sea. Pero, bueno, a ver... O sea, a túa parte de vagancia tireche a comodidade. Claro, por tempo- suposto, por o tempo suposto. é o O máis tempo, importante que temos, pero a ver, Raquel. o postre, Terá- o brioche, tal, lo que mola é... Terá valor. Había no super tamén, o brioche. Terá valor, Tamén o Solo había que supermercado. rellenarlo. Terá valor. Outros días aquí dicindo, non me chego tempo, cañotas, teño que meter este zanco Porque de eu, non sei que asar. pese a todo, teño plancha, Vale, pese a todo tempo. Vale. Vouche pedir que vayas a zona de Muy sufrido, ben. despois chamamos. Muy Vale. ben, veña, Un aplauso para gracias. Raquel. Ven de San Valentín, está con nós. Bueno, hoxe a Benres se toca matar a semana morrendo de prazer, así que sexan bombas, bambas ou cristinas, ou nos prestan este programa. A súa orixe é incerta, aínda que moitos din que é unha evolución libre da ensaimada mallorquina, pero outros chamanlle berlinas, e claro, Berlín está na Alemanha, e non no medio do Mediterráneo. A verdade é que non temos claro quen pensou primeiro en facer unha bola de masa doce e con varios repousos e logo meterlle crema ou nata, pero que máis ten? Nós queremos agradecer a Xulio e Merche as súas receitas, porque con elas mellorará a nosa vida, sí, tamén a vosa. Probádea e sede felices un pouco máis e nos contaredes, como sempre, en @avoltascoprato. Sí, probádeas, por favor, Facedias, anotade todo, paso por paso. Por favor, que queres que vaya contigo, Merche? Un momentiño solo. Vale, vou contigo, un momentiño. Por que lle pegas? Porque esa está levadada. Leva hora e media repousando. Subiu e como a tal, baixou. Imos facer unhas bombas grandes, potentes, así como Pejou. Pejou. de 160 gramos cada unha, vale? Por eso teño aí a báscula, para facelas todas máis ou menos iguais, vale? Buah. 165, 162, 158, Muy perfecto. ben, Máis ou menos. E agora importante, está levedada. Faille falta un segundo levedado. Hai que bolealas. Vale, vale, vale. Os dedos todos para dentro. Hai que facer unha boliña. Hola, ¿qué tal? Hola. ¿Qué? ¿Cómo ides? Hasta ahora ben. Hasta ahora ben? Sí. Bueno, como levades? Aquí, mira, viña... Non me atreví a dicircho, e vos a mellor tamén estabades así un pouco desconcertados. E que tiñades o programa despois de comer non o poder facer un pouco máis tarde. Que? Como era antes? Home, hoxe xa non. No, pero outro, eu que sei, o luns, por exemplo, empezar despois do que anda aí. A min venme ben. Como antes? Espera. Como antes? Estarnos Por favor, pedindo... por No, favor. A ver, espera. Estarnos pedindo ou obrigando. No, pidindo que veñades despois do que anda aí. É que a min esta hora aí, eu que sei... Pero isto é cousa túa ou isto como vai? Só che diremos algo. Temos que pensalo. Que sei, é polo... Eu que sei, ti non tes un restaurante. No. A esta hora non tes que estar recollendo nas mesas. No, pero mira, pero mira, vai vivir ben. Sí. Vai vivir ben porque eu... Déxalle o teu teléfono a Cañota, chamamos. Mira, ata hai 3 semanas cando empezamos esta hora, eu dormía a sexta. Claro. Claro. E agora que nos meteron esta hora, a sexta non E a podo. min estame obligando a dormir a sexta Claro. e eu non... No, xa sei que xa te vi- non xa te quero vi dormir. algunha vez, no, Claro, claro, sí, claro. pero eso. Bueno, Non vou podedes traballar, o luns a mellor metelo así a... O sea, queres que vayamos a sete o lunes? Por favor, no, a sete non. Máis ou menos. Máis ou menos, un pouco antes. Mais ou menos a sete o O lunes. rematar o que anda aí. Juan, pues E mira. irnos antes. No. Podemos probar así unha temporada, outra vez. Canto me pagas? Vale, falámoslo despois. Vale, pues sí, Mira. pues quero decir oficialmente. No, quero dicilos, bueno, dicir que o luns a voltas con prato vai despois do que anda aí. Pero non digas así, vende como o lunes, O voltas luns, co prato. o luns, a voltas con prato vai despois do que anda aí. Bien, aí está o público, ves? Pero eso, que anda aí porque aí falamos de todo tipo de actualidade, de todo. Sí. Hoxe imos falar do rally. Oh, Do rally del aliento cocido.
de copiloto, vai. De copiloto, pois mira, pois nada, eu quedaría de copiloto contigo, pero vou... No, pero non te quero. Pois nada, Bueno, Marcos. recórdayo despois. Sí, vale, despois volvo a dicir o de que vamos a 7. Ides facer, sí, ides a Sí, ser. O meu preferido, Venga, Berlinas. por onde vas? Voy por aí. Pois tira, venga. Chao, chao. Pois, señores, o luns volvemos ás 7, ao redor das 7 da tarde. Vale, teremos que sometelo a votación. Vale. Pero que a mí o que me parece increíble é que Marcos Pereiro mande máis que a nós. Tiñas que haber dito, Sí. ti a mí non mandas. Ti a mí non mandas, Pois ás 7 da tarde, o lunes. Mira. Veña, vamos cos berlines. Mira, estou boleando. Isto chamase bolear. Entón, que é? Deixar unha masa que empeza sendo pois un anaco sin forma ninguna, deixala nunha boliña. Faise coas pizzas tamén, verdad? Que Sí. bolean así tamén para facer moitas das antes masas. Entonces, isto collemos realmente con esta parte de aquí da man. Sí. Tes que ir intentando que todos os anacos cortados queden para dentro e que quede a masa Perfecto. perfecta por fora. Entón, vas poñendo os dedos para dentro e dándolle forma. Vai dando como caricias. Vais así. dando caricias. Acariciando. En madeira é máis difícil, é máis sinxelo aquí na mesa, porque Ola. resbala máis. Pero que tes que intentar é que por baixo quede todo pechadiño, Claro. que non se vexa ningunha costura, como fai unha boa costureira, que non quede ningunha costura. Teño unha pregunta de concurso para a xente que nos está vendo a través da televisión de Galicia. Como se chama a receita que está facendo Merche Rodal? A receita italiana que está facendo Merche Rodal. Pero teñen que dar o nome en italiano. Sí, claro, non? Maritocci. Maritozzi. Que é de De marido. e Tamagotchi, Maritozzi. Marido Tamagotchi, Maritocci, o marido que daba o regalo á futura esposa. Sí, bueno, podedes contar a historia e tamén nos vale. 664-4834, un 9,50 euros en xogo. Deixamos a Merchi. Pinto e vou a forno, porque vale, teño... pues, Bueno, vamos ao cando forno. ti... No. Sí, listo. Si ti queres ir a forno, Ah, sí, eu abrimos vou a forno. forno contigo. Vale, non van a estar moito tempo no forno. 18 minutos a 180 graus. Veña, vamos ao forno. 18 minutos, 180 graus. E listo. Metemos os bolos do Maritozzi e imos con Xulio Marco. A Xulio creo que o do cambio... O do cambio non che gustou que viñera Marcos aquí a cambiarnos a hora. No, a mí non me gusta que nos vayan a gobernar. Pero bueno, non Sí. é mal horario, Bueno, a ver, a ti non che gusta nada que te goberne. A mí non me gusta nada que me goberne. Vale. Pero despois son guiao, Sí. Eu digo, despois... Como? Bueno, mira, Veña, contame que vas facer co teu Mira, flan. esto xa estamos arrefriando. Que pasa? Que calculei mal o xeo, entón igual tiña que ter un pouco máis, pero non me importa, porque vai salir super rica. Mira, aquí teño queixo crema. Queres máis xeo? No, queixo crema, azucre e vainilla. Queixo crema, azúcar e vainilla. E nata. Xa o temos montadiño. Mira, ahora vamos a botar un pouco de yogur. Vamos a ir botando así aos poucos porque temos moi boa textura. Ca falta de frío desto, dame medo que se nos caia, entón vamos a botar un pouquiño só. O sea, que pode haber un drama hoxe. No, que drama. Quen dixo? Pode haber un drama. Quen dixo medo con eso que mira que xa prácticamente está? A verdade é que va moi ben, Pouco se fala das miñas cristinas, Porque é que son moi fáciles de facer. Home, claro. Son moi normaliñas. Temos unha persoa no público de Sí. aniversario. Ali. Ali atrás, a esquina de todo, o da esquina de todo atrás, ali, Amadeo, abaixo de todo, a esquina, ese que fai 60 anos. Vamos a dar un aplauso aí, que fai 60 anos. Amadeo, eres Amadeo. Pois parabéns por 60 anos, E sabedes o mellor de todo, con 60 anos xa está jubilado. Mira ti, con 60 anos xa está xubilado. Eso, Cañotas quere con 40, pero Sí. non creo. Sí. Non lleva a cotización. Bueno, parabéns Amadeo. Parabéns a Amadeo, que ademais ben é un habitual do programa. Moitas felicidades, parabéns a Amadeo. Xulio Mato, estás facendo unhas cristinas Unhas espectaculares. cristinas. Mira, vamos alá. Vamos coller a lengua e vamos botar. Vamos ir aos poucos, porque se vexo que se nos cae, non lle boto máis, vale? Vamos Ai, botar. que se cae. Non se cae, vamos a botar un pouquiño e vamos con cuidado, incorporando Tío, que queres é incorporalo todo para que sexa unha masa uniforme Claro, que sexa unha cremiña. e que teña a textura de crema. Eso é. Vale. Que, por se non me sabe, non? Xa estamos. No. Ah, Estou explicando a xente da casa. E ti, despois, mira, outro día... é moi ruín. Mira, outro día, os da Televisión de Galicia, os compañeros de redes, subiron o corte no que ti dixaches o de... Que conste que considero a Cañotas No. un gran No, presentador. espera. Subiches...
No, non é un chiste. Cando fago chistes, fame... E cando tal... Ves? É verdad, cañetas ti. O conto non é ese. O conto é que as contestacións da xente no Facebook son todas... Que me dá a razón. Claro. Home, claro. Todo o mundo dándolle a razón a Porque Xulio. eu Todo o son mundo. o altavoz da xente. Sí, por vai altavoz. Bueno, mira Mira, que se cremiña. baixou. Non, se baixou porque non lle vou botar máis, porque está aí... Porque está no límite. A piques, pero mira que texturiña, Oh, a verdade Que que está rica, guai, Sí. Que rica. Se queda aquí la medallica. Podo probar, onde está? Podes, Con isto, por exemplo. cunha culler, a poder ser. Veña, proba, aquí, Así chegache. A ver. Veña, Oh, está bonito. que está buena, Eses plans piquiniños, de cando era rapaz. Cando era? Bueno, Oh, que rico está, ahora temos que sacar isto do forno, que eu penso que están, teñen unha fermosa cor dourada, Pois veña, vamos a sacar do para fogo. que vayan arrefriando, e temos aí 2, 4, 6, 8. Vale, Vamos a facer un birli-birloc a ver se temos máis despois, vale? Estiveron aí... No, a 15, 20 minutos. A 200, dixeches? A 200. 200 graus. Aí 15 están. minutillos, máis ou menos. Mira, quedaron chulos, Aí hinchados. está, Raquel, ves como hinchas. Mira. Mira que chulada. Que contento estás, Cocidiños. Home, Que tamén se non me sa eso... Bueno, se apagámonos, Se le llevan a crema, se le llevan tal, está contento. E ahora vou empezar a abrir, rellenar... Abre, enche e nós Veña. marchamos con Merchi e repartimos cartos. Suspira y fantasea con Cristina. Aplauso, por favor, a esto, Igual vai a medalla para aí, Bueno, Xulio Mato, xa estaría isto. No, Xa estaría no. isto. no. Isto non acaba hasta que non canta a gorda. Vai marchando. Claro, esta é como os queiras facer. Estos son máis grandiños, podes facer... Ostras, Ahora, bonito, que facemos con estes? Podemos abrir un pouquiño por arriba, máis por abaixo, abrir un pouco para que queden tipo come cocos. Esto... Espera, que me está me dicindo Alberto, o realizador, que quere un. Alberto. Vounos empaquetar todos e van vir todos para a Arzúa. Todos, do primeiro ao último. Déxame este coiteliño, por favor. Sí. Guau. Bueno, vamos ir á Coruña a ver se nos tranquilizamos un pouco con isto. María, que tal? Boa tarde. Hola, moi ben. Ai, María, estás vendo isto? Claro que sou. Ai, María. Tú enamorado. Non me digas. Mira, espera. Isto é nata da túa. Eso é nata montada co queso italiano e cun pouquiño de azucre. Xulio, marcha, ó. A ver, ó. Total... Repito, a ver. que ti a mí non mandas. Uf, está buísimo isto, Moitas Ni gracias. Bueno, que che parecen as receitas, querida? Preguntas a min? Sí, que che parecen a ti, que che parecen? Hombre, moi ben. Xa me gustaría ter aquí unhas cuantas. Bueno, a verdade é que as dúas teñen moi bo aspecto. Ainda que eu me meto moito con Pois é Xulio... No. Eu, porque me Cuidado. meto moito con Xulio, pero... A César o que é del César, Pero as túas están moi chulas, pero é que isto de Merchi, ahora saliu Eso do é unha forno e pasada. acabanos de deixar a todos pampos, Claro, é como- fantástica. Veña, por 50 euros, como se chama a receita italiana que está facendo Merchi Rodale? Maritose. Moi ben, un aplauso. Moi ben, María. Pois... Nada, mandamosche un bico moi grande, os parabéns, e xa sabes que podes vir cando queres porque esta é a tua casa, vale? Moitas gracias. Veña, un bico grande. Chao. Mua. Un Adeus. bico para a xente da Coruña. Pero de verdad que teño que marchar daqui, directora. Que sí, que veñas. Vai, mira que bonitos están quedando. Pero gardame un, Vale, feito. O sea, gárdame a min antes que a Alberto, Ostras. Mira, unha cousa importante. Unha cousa, que pasa? Xa estamos cos tamaños? No, é que abre ahora o teu, abre o teu. Que? Que lle pasa? Que lle pasa? Mira que cho chamo, Chamocho. Mira, e agora metémoslle o recheín. Mira, que conste que o recheo está boísimo, Estes son de bocao, O recheo está moi bo, sí, pero... Son de bocao para ti. Pero despois recolles cable. No, que sei que vai estar Mira, moi bo. importante, que acabo de descubrir eu. Vale, Porque eu tiña unhas adiantadas. Isto hai que abrilo en quente. vale. Porque en frío corremos este risco, mira.
que se nos... Que se ves? desfai. Se nos agrieta aí. Entón, en quente, abren perfectamente. Ves? Vale, vamos ir falar co público da Voltas co Prato. Imos Ves? con Ves? Raquel de San Valentín. Sí, perfecto. Mira. Voy. Está complicado porque o de Xulio, aínda que aí se ve moi grande na pantalla, en realidad é unha cuarta parte dos de Merche. Pero, aparte diso, o recheo de Xulio está boísimo. Boísimo. Se che gusta... Se che gusta o flan, eu entendo que a masa tamén vai estar boa. Pero o recheo está boísimo. E claro, o de Merche arrumba tanto ese bolo que fixo... Es como un monumento, claro. É como un monumento, exactamente. O sea, parece, de verdad que parece que estás nunha pastelería, Tal cual. Parece que estamos nunha pastelería. Ten unha pintaza, Merche. Sí. Queres ir ver de preto os dous? Hombre, claro, por Pues supuesto. veña, vamos para lá. Vamos a dar un aplauso a Raquel. Veña. Vamos. A ver. Aquí con Xulio. Bueno, Raquel, eu agora A ver. xa voulle No, poñer a as pinta está moi tapiñas. boa, ten E boa xa verás pinta. que ricas están. Pese a que teño aí o meu detractor favorito. No. A ver, no. Non quero que soy, porque despois No, din que? que son malísimo contigo e tal. É que No. É eres. moi bonita a presentación. Claro. Que eres? Buah, ainda lle falta a nevarada. Van a estar boas. Eu non digo que non vayan a estar boas. Agora, cando vin sair eso de aí de Merche... Sí, hasta a mí tamén me dou rabia, eh? Claro. É que dá un pouco de rabia porque de repente... Cago na leche. Claro, ti non esperabas que foron tan grandes. No, é a verdade que non sabía o que esperaba. Claro. Non esperaba nada en concreto, pero eso menos. E aínda así, Entón, agora vamos a votar. nós somos tan boa xente, querémolo tanto, adorámolo tantísimo, que lle imos dar un aplauso gigantesco a don Moitas Xulio gracias. Mato. Aí está. Moi ben, Juli. Está guai, eh? Quedoulle chulo, imos ver o de Merche. Veña. Aquí... Son de bocado, eh? Vente. Sí. Vente. Son un pouco pensando nas receitas tradicionais, Sí. un pouco no tradicional, as receitas feitas con calma. Sei que non é para Buah. todos os días, Mi pero un madre. día destos de temporal que non tes moi ben que facer na casa, poste a facer isto, sabes? Mickey Que Mouse. saen, Raquel, de verdad, anímate porque sae. Teño É que solo probar, sí, darlle sí. tempo. Ule, moi ben, eh? Nada, simplemente un poquinho de poquito de azúcar gas. por riba. Ei, Xa ei, está. Uy. Pero bueno. mirade que esponxoso está. No, foi para enseñar, que está de unha pasada. O, está boísimo, eh? Mira, sí, quieto. Espera, que non se ve ben. Moi ben. Mirade. Está haciendo oco para que riches. Vamos a dar un aplauso tamén a Merche. De momento estou bueno a deixar aquí. De momento. A ver, cuando te Vamos a toca, probar, amigo. vamos a probar. Mi madriña, como está iso, eh? A ver. Bueno, Xulio, vente cando queiras, tía. Vai te vindo. Isto para que o prove pero Raquel. mira, E nós, mentras tanto, repartimos cartiños. Queremos que nos digades con que fai Xulio Mato coita man, eh. a masa das súas cristinas. Masa follada. Con que? Masa follada. 664, si vai dando. 664, Masa fácil, todo o tempo é teu. 3419. Chamade ao Voltas co Prato, aí está, 50 eurillos en xogo. Imos a Santiago de Compostela, a capital. María Luisa, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Veña, dime rapidamente con que masa fai Xulio as súas bambas. Con masa follada. Moi ben, un aplauso para María Luisa, que leva os 50 euros. Gracias. María Luisa, un bico grande, moitas gracias por chamar. Igual para vos. Hasta loguinho, chao. Chao. O domingo. Ah, o domingo, é certo. O domingo estamos Xulio Mato máis eu na feira, na festa do caldo de Mourente, en Pontevedra. Vamos estar ali, verdad? Imos comer o caldo. Imos comer o caldo, máis o que nos dean. E o luns, a Voltas co Prato alrededor das 7 da tarde. Sí. E en fin de ano, 12 badaladas. Exactamente. E nós. E nós. O luns, Xa está a todo Voltas dito. co Prato volve ás 7 da tarde por culpa de Marcos Pereiro. Menos o 31 de decembro, que será ás 12 da noite. Exactamente. Vamos alá. Raquel de Fene, despois de probar as dúas propostas, quen gaña o a Voltas co Prato da televisión de Galicia? Merche Rodal! Merecido, eh? Merche Rodal! É que... Estaba
Xulio, 4 para a rapaza. Señoras, señores, vémonos o luns ás 7 da tarde.